Por Chantada recuperou no pleno a iniciativa para que se leven a cabo os trámites e declarar Vic ben de interese cultural o Mosteiro de San Salvador de Asma e, por outra banda, estuda a posibilidade de que sexa adquirido polas arcas públicas, ben sexa a Xunta ou o Goberno Central, aproveitando que os seus propietarios o teñen á venda. En novembro de 2015 o pleno aprobara xa por unanimidade solicitar esta declaración acompañando un informe do estudoso Xosé Méndez e a través dunha iniciativa veciñal. En xaneiro envíase dende o Concello a solicitude a Patrimonio, que en febreiro require ao Concello nova documentación, segundo transcendeu, que nunca tería saído de volta. Dende aquela parece que as cousas non se moveron moito, segundo criticaron duramente dende Por Chantada e o PSOE. Agora a moción de Antón Fente aprobouse por unanimidade, é dicir, co apoio de todos os grupos, que ademais ven a reflectir unha bella demanda veciñal. As propostas para encher de contido o convento son ben variadas e, segundo transcendeu, tamén existe iniciativa privada interesada. Pero eu entendo que se aparece algunha persona que quera facer un investimento no mosteiro e na propiedade que ten para despois dedicalo, que sei, dices ahora moito nestes intres, bueno, pois dedicalo a albergue de peregrinos, pareceme axeitado tamén, porque o Concello poderíase facer con el, tería que restaurar a base de obradoiros de embrego, que levaría bastante tempo, non? E despois, en todo caso, bueno, pois, si se destinara a eso, por exemplo, habría que adxudicarlo a alguén por aí que o collera e que o puxera a funcionar. Si se declara VIP antes de que este adecentado e ben restaurado, vas a ter máis inconvenientes a través de patrimonio, non? Ainda que, doablemente, para facer a restauración, coido que son vinculantes os informes patrimoniais, non? Pero cunha declaración VIP sería máis complicado, eu entendo, o meu modo de ver, non? Que sería preferible, pois, en caso de compralo, restauralo axeitadamente, insisto, cos informes pertinentes de patrimonio e despois buscar a declaración. Entendo eu así, non? O alcalde sinala que toda opción a fondos públicos para a recuperación desta parte do mosteiro sería seguramente nunha porcentaxe, nunca o total do investimento preciso neste tipo de casos. Entón, agora, o Concello, que ten por diante? O Concello, bueno, pois eu tal e como quedei ca familia antes de facer unha venda, pois poríanse en contrato con nós para dicirnos, bueno, pois nós vamos, se non estades interesados, faríamos este tipo de venda particular ou unha empresa ou a quen fora, e se nós somos capaces de competir, pois en igualdade de condicións ou un pouco máis, pois eles dá a impresión de que preferirían venderlo ao Concello, non? Con respecto a eso, ter os informes pertinentes tamén, que foi un pouco no que se quedou, e informes sobre todo económicos e depois tamén xurídicos, non? E ver que se faría con el o día de mañán, porque comprarlo e telo nunha situación como está agora, pois sería lamentable, non? Por cuestións de axenda non tivemos oportunidade de facer balance deste pleno co voceiro de Por Chantada CUP, que ten publicado no blog da formación un resumo da sesión, no que cualifica de neglixencia por parte do goberno local o non ter enviado a documentación requirida por Patrimonio para o expediente Vic. Isto é o que pensan os do PSOE arredor da proposta nas declaracións da voceira o día posterior ao pleno. Isto parécenos que estivo organizado mal dende o principio e que demostra unha vez máis a desidia do grupo de goberno. Nos interesámonos en dúas ocasións en concreto sobre cales foran os seguintes pasos a levar a cabo. Tanto nas comisións informativas como cando fomos ao Concello pedir este expediente, se nos dixo que non houbera máis, que non se fixera nada máis e que a Xunta de Galicia non se puxera en contacto co Concello. Cal é a nosa sorpresa cando onte no debate plenario pois descubrimos que a Xunta de Galicia sí se puxo en contacto co Concello de Chantada e dende este non se remitiu ningunha documentación ni máis se soubo sobre o tema. Sobre os acordos que se propoñían na moción, nos simplemente establecemos unha emenda que era
poñer un orde cronolóxico que nos parecía máis axeitado. O primeiro sería pois, a declaración BIC, despois habería que poñerse en contacto con outras administracións para saber que apoio podemos ter no caso de que decidamos afrontar unha compra dese mosteiro, e finalmente un dos puntos que non aparecía recollido na moción e que nos emendamos era solicitar un informe tanto económico como xurídico, primeiro xurídico para saber os pasos que hai que seguir e en segundo termo económico para saber se o Concello de Chantada pode afrontar isto.